Amazonas. Presente. Lloret. Presente. La Habana. Presente. Barcelona. Presente. Caracas. Presente. Mutare. Presente. Yaoundé. Presente. ¿Estamos todos? Todos. Todas, todos, estamos todos, todas. Somos colegas das palabras, dinamizadores da nosa lingua. Por qué? Porque nos gosta, nos peta, queremos e dá gana. Será porque Galiza é o noso sitio, a nosa xente, dentro do planeta Mamá Terra. Últimamente... roubamos palabras ás poetas. E os poetas. Como atrasnos. Meigas e fadas. Seres encantados e encantadores. Imos empezar polo amor. Ai, o amor. Xa dentro do século XIII non podían resistir a esa tentación. A que? Que tiñan uns problemas psiquiátricos de desdobramento de personalidade que xa non sabía se o namorado era él, ela, el del, ela dela. Por exemplo, nas cantigas de Amigo, unha muller que viña sendo un home dicía algo así. Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, e ai Deus, se virá cedo. Ondas do mar levado, se vistes meu amado, e ai Deus, se virá cedo. Se vistes meu amigo, o porque eu suspiro, e ai Deus, se virá cedo. Se vistes meu amado, porque hai gran coidado, e ai Deus, se virá cedo. Menos mal que no ano 1994 o Grupo Ronsel aclarou no seu unicornio de cenorias que cabalgas os sábados: Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, que marchei. Se afondamos no sentimento amoroso, nese estado semi-inconsciente que nos alonxa da crúa realidade, debemos ter sempre a man a María Xosé Queizán. Seiulle un pareado. A amante nunca ten dentes postizos, graus no nariz, pelos nas coxas, gorduras nos cadrís. A amante nunca llinchan os ollos ao dormir. O poeta ama a perfección, non te ama a ti. Es idealización, mito, metáfora da metáfora. De non seres perfecta, como te amarían? Cando necesitemos palabras precisas para expresar os nosos sentimentos e a musa de inspiración pide o día libre, estea en folga ou de vacacións ou con permiso de maternidade, chamaremos pola choiva, vapor e velocidade de Raúl Gómez Pato. De que? De Raúl Gómez Pato. Quérote como o meu bisavó levaba a boina, altamente e sempre na cabeza. Quérote como as chourizas ben feitas, docemente, pero cun aquel de picante. Quérote como o gato que dormía a carón da lareira, despistadamente, pero cun ollo no rato. Tamén está Leo. Que Leo? Leo a Remecájona, o Daiku. O xaponés non, o galego. Apalpándome a noite, noto as costuras que me unen a ti. 2. No espello, no contorno do meu corpo, podo debuxar o contorno do teu corpo. 3. Significado denotativo: amor, sexo, beleza, intelixente, sensible, tenra. Revolucionas mo dicionario. Tamén podemos ler Soidade con Manuel Antonio. Ou con Rosel. Ou con Manuel Antonio. Ou con Rosel. Pois vai ser con Manuel Antonio. Sós. Fomos ficando sós. O mar, o barco e máis nós. Roubaron-nos o sol, roubaron-nos o vento. Fome de pipa, saudade, noite, silencio, frío. E ficamos nos sós, sen o mar e sen o barco. Nós. Agora sí que ven Rosel. Outro tipo de soidade. Poñamos un exemplo. Un rapaz na estación de autobuses de Ourense cunha libreta e cun lápis. Versión A. Marxinación voluntaria. Fomos ficando sós. O poeta, o idioma e máis nós. Versión B. Escena televisiva. Un pai. Meu fillo, na casa estamos todos esperando por ti.
agua potable acordaraste desta profecía cando chego o día no que te desconcera. Volve, falle caso a papá. Demasiado tarde, meu irmán. Os cartos comerón son mundial. Bosques talados, xunglas arrasadas, ríos contaminados, animais extinguidos, seres humanos encauzados nunha vida programada, sociedades esclavizadas. O pai, xa sabemos que faz as cousas tan bonitas por nosotros, pero no fondo, mamá, quérete. Seres humanos armados con prolongacións de brazos rematados en fusil. Antía Otero na voz de Antía. Soa, hoxe xanto soa e as gotas pingan no fregadeiro. Hoxe non teño cartas de ninguén que de min se acorde. Hoxe está gris e os cans buscan abrigo na limiar da casa. Hoxe morro asolagada no derradeiro sol de sete. Hoxe os corvos son felices porque a oscuridade enche Irlanda. E para rematar coa soidade, porque senón imos por trascendentais, ninguén nos prohibirá nunca estar sós. Respirar fondo. Que saia todo. Esa raiva contida. Reláxate, lingua. Xa sabes que iso do bilingüismo estresa. E senón, que yo digan a Manuel María. Poema do alleado. Son un bilingüista moi apaixoado, un colonialista ben colonizado. Teño lingua nai e unha lingua pai e unha lingua filla, que maravilla. Son un alleado fino e progresista ben domesticado. Son un castrapista como está mandado. Lingua propia? Non sei. Preguntarei por aí. Mercedes!